hacer. Supoño que fixeron todo tamén, que por eso a reacción foi dimitir. Mire, señor Feijóo, eu voulle falar dunha película maravillosa de Luis Buñuel, aquel oscuro obxecto do desexo. Non sei se se dá conta de calé, pero en todo caso parece que vostede latexa sempre nesa procura de facer negocio, que é o desexo máis íntimo que vostede ten particularmente coa sanidade. E voulle dicir, sobre todo, porque non me daría tempo nos tres minutos de facer unha relación de todos os servizos que vostede ten privatizados. Pero voulle decir que exactamente ten privatizado o 50% do orzamento público da sanidade do noso país. Ten incorporado un recorte na sanidade pública de máis de 12%, exactamente 465 millóns dende que vostede goberna en Galicia. Temos un 6% de traballadores e traballadoras menos, máis de 2.000 traballadores menos na sanidade pública. E temos, vostede é o campeón aquí dos recortes das medias estatais, temos máis de 1.360 camas pechadas por mor das súas políticas de recortes. Exactamente vostede atópase no menos 4,9% nos recortes, cando a media estatal supera un pouquiño o 2%. É certo que é o campeón dos recortes, pero fíxese, temos en Galicia privatizado o servicio de esterilización do instrumental, 160 millóns de euros, o servicio de logística do sistema, 88 millóns de euros, a Severiano Servicio Móvil, o servicio de oxigenoterapia por 10 millóns anuais, por certo, con unha empresa que é unha delincuente, sin máis, así o din as sentencias. O servicio de ambulancias, 236 millóns de euros. O equipo tecnolóxico, a alta tecnoloxía que nunca se debe privatizar nun país, 88 millóns de euros o prazo de 8 anos. Temos tamén o servicio de telecomunicacións a esa multinacional vencellada tamén o Partido Popular que se chama Telefónica, nada máis nada menos que 28 millóns de euros. O servicio 012 a un fondo de investimento. Os servicios de hemodiálise, por certo, 25,5 millóns de euros a ese señor próximo a vostede que se chama Romaide Caría, vencellos directos. Non o digo eu, está nos documentos públicos, señor Feijóo. Temos a privatización, outra dos graves erros do I+D+I do noso país, 54 millóns de euros. Temos a atención primaria aniquilada, reducción de 194 millóns de euros. Temos a cesión ao sector primario da coordinación dos trasplantes, do almacenamento de células, tecidos, etc. Temos o plan estratégico da saúde mental morto. Temos ataques ás mulleres, cos peches e recortes nos COF, sí, señor Feijóo, sí, cos COF, efectivamente. Temos demolido completamente a rede sociosanitaria en drogodependencias. Temos a unhos traballadores e traballadoras en Povisa que acaban de levantar unha folga de fame e que non tiveron nin a sensibilidade de ter recibido. Señor Feijóo, que van facer para cambiar esta estrategia deliberada de privatizar absolutamente todo na sanidade pública galega?